Pois sí, é o mellor legado porque eu pensaba, sempre pensaba, no, de que falleceu a miña abuela, falleceu o meu abuelo, e claro, dice, pois quedas aquí, non quedase morto aí sin saber a historia. Pois que mellor ocasión que esta é poder contalo. 72 anos ten Concha, Sí. 23 anos ten Sabela, e cantas historias de por medio que Concha pode transmitir a Sabela. Moitísimo. Todas as historias que me contaba a miña abuela, que non foron poucas, foron moitas, porque nós vivíamos con miña abuela. Os meus pais casaron e vivimos sempre na mesma casa. Entonces, se non estaba con miña nai, estaba con miña abuela, pero estaba máis con miña abuela, porque miña nai salía un pouquiño máis. E ela sempre me contaba, porque eu tamén lle preguntaba, a mí interesábame saber. E contábanos, bueno, cando foi, non sei se podo contalo. Sí, o que queiras, claro. Cando foi do tempo da guerra, pasaron moi mal. Claro. Porque a miña abuela era solteira e tiña 2 fillos. Claro. Entonces pasaron moi mal. E traballábase moitísimo. Estamos vendo unha foto, mirade para aí adiante que temos os monitores. Esa é tamén a avoa e a neta, hai uns aniños, non? Claro, hai uns cuantos. Tampouco hai tantos, non? Aí notase que Sabela medrou, pero Concha segue manténdose. Concha está igual. Aí moza. Sí. Sabela, que significa para ti escoitar esa memoria histórica da tua avoa? Home, pois imagínate, eu creo que como dis que é moi importante sentarse a falar coas avoas, coñecer o noso pasado e guardalo na memoria ou como hoxe reivindicamos e celebramos nos arquivos, non? Para que se sigan transmitindo de xeración en xeración e para que queden para a posteridade. A min gustaríame moito que este voso exemplo deixase pegada, non? E que en moitas casas que nos están vendo fagan exactamente o mesmo, porque comentaba Loli, como que é noticia ver esa relación tan bonita que tendes avoa, neta e avoa. Isto antes era o normal. Agora, desgraciadamente, é noticia, porque cada vez se ven menos estes casos, non? A historia de tu avoa, Sabela, son, como dicía eu antes, moitas historias nunha. Historias que ti escoitaches. Ti comprobaches seguramente como foi cambiando, co paso dos anos, a vida de tu avoa, ou non? Home, por suposto, sí, claro. Que che contou da súa vida cando ela era nena, foi medrando e pasaron os anos? Pois eu escoitar a historia da miña avoa é unha forma tamén de darme conta do que cambiaron as cousas, de valorar tamén o que eu hoxe teño, non? A liberdade que temos hoxe, as oportunidades tamén que temos, poder estudar, que ela sempre di que lle dá moita pena non ter podido ir á escola por ter que traballar, e pois escoitalas, por suposto, faime valorar o que teño Cando hoxe. che conta que de nena ela non tiña auga, abrir unha villa que saia auga, non, había que ir por ela. O da luz xa era outra historia, non había luz, e cando chegou a primeira luz eléctrica, que seguro que che contaría como era aquela luz, non? Claro, cando che conta todas estas historias, cando ti nin siquiera imaginabas un mundo así, que se che pasa pola cabeza? Dis, isto? Pois penso que oxalá máis xente nova escoitase esas historias e se parase a falar coas súas avoas, porque creo que isto solucionaría en parte certos discursos que estamos escoitando hoxe na nosa sociedade, que creo que veñen da ignorancia do pasado, máis que nada. A mí encanta ver todas as fotos que están pasando mentras vos ides falando, porque vese unha relación da avoa e neta tan bonita, sempre mirando vos os ollos con ese sorriso. Creo que Sabela é o olliño dereito de Concha. Bueno, pois é secreto. Foi a primeira neta, vale? Entonces teño 2 netos, en que o meu neto está no estranxeiro, pero cando ven é unha locura que ten por vir de vacacións e por os avós, tanto da parte do pai como da parte da nai, entendes? Pero claro, ela foi a primeira neta e viviu moito con nós, porque os pais non se permitían, o horario dos pais de traballo non daba para levála á escola, porque a nai traballaba de jornada intensiva, e o pai traballaba tamén pola mañán hasta a noite non viña a casa, salía pola mañá e chegaba a noite. Entonces, claro, eu era encargada, algunhas veces o seu abuelo tamén, pero viña para a nosa casa, eu levaba a escola da man, logo iba a recoller, despois nos comíamos primeiro, porque era jornada continua na escola, que nós faíamos jornada cortada cando nos íbamos á escola, pero elas era jornada, entonces a comidiña dela era máis tarde, entonces sentábamos na mesa e ali non tiñamos, porque dali xa faíamos os deberes xuntas tamén. Falando da escola, dicía Sabela que a túa ilusión nesta vida era estudar, non puideches estudar o que ti quixeches ou como che gustaría,
e por iso lle insistiches tanto a fillos e netos que sí que estudaran, non? Sí. Por que non podías ir á escola? Pois mira, eu á escola iba, nós tiñamos jornada partida, non? Pola mañán e á tarde, de 9 a 12 e de 3 a 5. Pero claro, como había tantos animales na casa e meu pai era tilleireiro, marchaba pa faer as tellas, pa tilleira, marchaba 6 meses, pois entonces elas non daban feito, era moito, non estaban os terrenos aparcelados, tiñamos unha finca aquí, outra lá e outra en Pasado Mañán, de onde era meu pai, transportábamos esterco co cabalo, todo se facía na casa, o esterco non se compraba, faíamoslo na casa, íbamos ao Batumo Monte para poder botar de cama os animales, tiñamos porcos, tiñamos galiñas, tiñamos cabalos, tiñamos 2 vacas, tiñamos unha becerra, tiñamos moitísimos animales. Así era tamén como salíamos adiante, porque o meu pai era 6 meses e con eses 6 meses que traía o diñeiro, con ese diñeiro non daba para todo o ano. Había que traballar todo o mundo da casa. A nai, a abuela e a axudada dos fillos, iso. Chegábamos pola mañá e íbamos sempre á escola. Pero por a tarde, e dicían, hoxe non se pode ir á escola, porque tamén tiñamos unha irmá pequena con 2 anos, tiñamos que quedar con ela. Facías un pouco de naiti tamén. Exactamente, tiña que quedar con miña irmán. E senón, cando eu dicía, porque eu choraba, eu quería ir á escola, a mí non usaba ir á escola. E dicía, pois eu queria ir á escola, e que hai que facer? E dice, pois hai que sacar unha carga de erva. Entón eu collía, como tiñamos unha finca ali ao ladiño da escola, collía o bocadillo, comía eu polo camiño, botaba a fuciña aquí ao ombro, chegaba á escola, chegaba unha pouca de erva, a leira chegaba unha pouca de erva, despois sentía adentro, eu subía por un carreiriño para arriba e iba á escola. Cantos anos tiñas cando facías todos eses traballos? Pois mira, 10, 11, 12... Claro, é que o que agora se considera un neno pequeno que hai que seguir coidando, levando a parada para ir ao colexio, é Marcial, porque, claro, ti levastes aos teus fillos a parada do cole, me imagino, non? Constantemente, cuidado. Por eso estaba pensando eu, non? O que lle decía a Sabela, como cambiou a vida da túa aboa, se a comparamos cos tempos de agora, o que di Loli, con 10 anos, un neno, unha nena, hai que estar aínda pendente deles. E ti con 10 anos e falas do monte, e o mellor seguramente máis unha vez che deu a noite no monte, non? No, a noite no, porque nós íbamos pola mañán cedo. Claro, para coller a fresca. Entonces íbamos co cabalo. Arranxábamos unha carga de leño ou así, cargaban o cabalo, e iba eu levar a casa, descargaba e volvía po monte. Sí, pero cando chegaba ao monte, a miña abuela se tiña rozado para traer outra carga. Pero na casa decíanche, antes da última raiola do sol, hai que estar na casa, non? Pero iso era cando salíamos. Aí era cando salíamos. A ver, é que ela está falando do Batume, de ir ao monte, pero tamén había salidas. Claro, despois tiñamos as vacacións, entón as vacacións era traballar desde pola mañá hasta noite. Pois vaya vacacións, non? Claro. Case mellor traballar. Non había, tampouco non tiñamos xoguetes. Efectivamente. Eu recordome só unha muñeca de cartón. E sabía que era de cartón porque un día deixei afora, choveu, mollouse e desintegrouse. Claro. Entón supín que era de cartón. Pero foi o único xoguete, non tiñamos xoguetes. Para salir un pouco do traballo do campo e gañar aínda máis cartos tamén fostes emigrante, como moitos galegos. Bueno, e fun ao xornal antes coa miña nai de solteira. O xornal. Claro. Canto pagaban daquela? E o extraperlo tamén fuches? O extraperlo tamén fuches? No, o extraperlo non, eu fun a Portugal e íbamos a facer a compra e algunha cousiña que outra emitíamos, como mellor non estaba autorizada, se non la pillaban, quitábanosla. Por que se ríe, Isabela? Cando escoito do extraperlo, botou Bueno, porque con todo isto, ela sí que coñece moitas historias do pisco, que lle chamamos alá no Rosal. O pisco é o extraperlo. Chamamoslle pisco ao extraperlo, este contrabando de primeira necesidade, non? De subsistencia. Ai, pero contanos algunha desas historias, quizá prescribiron, supoño. Contalle o de que mirabas as luces no monte. Ah, sí. E non era Santa Compaña, non? Non era. Non era Santa Compaña. Nos, os primeiros 4 anos, recién casados, vivimos na Guarda, porque o meu marido é da Guarda, non? E tiñamos un pisiño, e claro, quedábamos un Monte Tegra así de frente, non? E eu todas as noites, a partir das 12 da noite, como eu era moi nocturna, deitábame moi tarde, asomábamos un balconcito que tiña, miraba aquelas luces encender e apagar, e dixo, que será iso, non? E despois preguntei a miña sogra, que tamén é dali, que ela vivía na falda do monte, non? Do Monte Tegra, e dicimela, iso son os do contrabando, entendes? Porque é o que se dizo contrabando, pois nunca... O meu marido, sí. Anduvo contrabando? Non, non anduvo contrabando, pero sí que pasou unha familia Que era contrabando de xente tamén. Contrabando de xente tamén. Sí, porque aí estaban os que declaraban
que atravesaban o río Miño e ian a Portugal, e de Portugal a Galicia pola ponte. Claro, pola ponte. Que pasaban eses controis policiais, Claro, pasamos esos controles. E logo estaban os que pasaban o río por debaixo da ponte. En Gamelas ou por debaixo da ponte, non, un pouquiño máis acá, hacia Goián. Para que non nos viran os gardiñas portugueses. Por Gamelas, a xente da Ribeira, pois iban pescar tamén, iban ao Sábalo, iban a Meixa. E eles faían o que podían. Unha vez dicían, había un que contara que lle dixo a outro compañeiro que fora con ele a Meixa, e o compañeiro dixo, como me meteu pola horta? Porque o que iba era o extraperlo. Claro, efectivamente, non iba a Meixa. Claro, levaban a rede, mollaban as redes para dicir que andaban a pescar, por se viña o vigilante. Pero despois o que pasaban era café. Había que gañar a vida como efectivamente. fose. E falando de gañar a vida, con 18 anos casaches. E de lúa de mel a Suiza. Tanto como lúa de mel non, pero tanto como lúa de mel, o viaxe foi a lúa de mel. A buscar cartiños que facían falta. A buscar cartiños. Como foi eso de estar en Suiza, de chegar ali, así, de repente, unha rapazada de chegar ali chegábamos aldea? así como a dous ignorantiños, porque... Sí, era así. Entendes, era un idioma distinto, os traballos eran distintos, fixéronos un contrato, unha amiga nosa, por 6 meses. Eu caseime o 28 de outubro e o 29 cumplindo 19 anos. E os 6 meses camiñando xa para Suiza, porque casamos, pero tampouco non tiñamos nada. Claro. Entonces dice, sabes que o galego é moi, sabes? Moi botado pa diante. Se hai que ir, hai que ir. Entonces a nosa compañeira dixo, se queren vir para Suiza, eu falolle aos jefes e faivos o contrato. Sí. E aos 6 meses marchamos para Suiza. E cando chegamos ali, claro, miraron nun valle, así fondo, todo rodeado de alta montaña, de 2000 e pico de metros, sabes? Entonces, se está o meu home solo, o meu home dá volta, non dura unha semana. Por qué? Porque non, porque o meu home ali parece que se sentía afogado. Claro, a ver, é que... O meu home ali non resistía porque ele é moi nervioso, sabes? Ele ali non resistiría. Pero bueno, eu pensei, non te preocupes. A muller é a que tira do carro. A que tiraba ben. É que sempre foi así, sempre, todas as que vindes aquí non lo contades. A muller era que non se deixaba estudiar porque tiña que ter fillos e quedar na casa. A muller era que tiña que sempre, pois, axudar aí. Pero despois, acaba de dicilo Sabela, a muller era a que tiraba do carro. Concha, Sabela, logo continuamos, porque logo de Suiza regresastes a Galicia, hai moita historia aínda que contar, pero será despois da publicidade. Continuamos en directo en compañía de Loli coñecendo a historia de Sabela, coñecendo a historia de Concha, esta mestura interxeracional que hoxe recordamos neste Día Internacional dos Arquivos, no que ademais, Marcial, temos que falar de que isto trátase todo dun proxecto, non dun proxecto para lembrar ademais esas historias de aboas e netas do Rosal, non? Como foi eso, Sabela? Estar sentada entrevistando a túa aboa. Bueno, pois para min podes imaginar, non? Un orgullo poder crear estes novos recordos con ela. Creo que todas as, os netos e netas que colaboramos neste proxecto compartimos esa curiosidade dende nenos por coñecer a historia dos nosos avós e agora por querer transmitila tamén ao público. E a Concha, que lle parece que a súa neta teña tanto interese en guardar esas historias dos avós e aboas do Rosal, pero especialmente a túa, que te parece? Mira, eu quedei, alegreime moitísimo, quedei contentísimo, porque na miña cabeza o que pensaba eso, que todo se quedaba aí, é que eso, cando me veo a casa e me dixo se quería colaborar nese proxecto, eu quedei encantada, porque dixen, eu veo como anillo a dedo, porque eu gustaríame con miña abuela poder haber feito unha cousa así, que non foi feito no seu momento, que eles se faltaron, a máis a meu pai, pero que agora queda aí a historia, queda aí o legado, sabes? A historia, que era unha pena que se perdera todo iso. Estamos vendo esas imaxes, vos sodes un exemplo do que aconteceu nese proxecto, non? Porque aí están as historias de moitas e moitas aboas, ademais, mulleres desa zona do Rosal, que poderíamos facelo, digo eu, en calquer punto de Galicia, non é unha boa idea, ademais. Por suposto, sí. Oxalá sexa un proxecto que se copie, que se traslade a outros lugares, porque creo que tanto eu como as miñas compañeiras aprendemos
moitísimo deste proxecto e, sobre todo, levámonos a idea de que nesta tarefa de recoller as memorias do pasado, o que estamos facendo tamén é crear novas memorias, non, para o futuro, e novas redes e unha ponte ao final entre xeracións, esta unión de toda a veciñanza do Rosal. Queríamos darche tamén a oportunidade, Sabela, xa que estás aquí sentada nun plató de televisión, por si queres agradecerlle algo a túa avoa, Concha. A miña avoa, que non me fallan desisto ahora que me vou a poñer a chorar. A miña avoa eu agradezolle a vida. De parte a parte. A vida, o traballo, o cuidado. Porque sempre tuvemos moita conexión entre Pero as dúas. podedelo decir entre vos, agradecervos o que queirades entre vos. Sí. Eu creo que isto que estamos facendo xa aquí non é máis que un anaquiño pequeno, un grano de area do que facemos día a día na nosa casa, non? Que é conversar, dialogar, compartir opinións do mundo, do pasado, do presente e tamén do futuro. A mí o que me gustaría é que cundise o exemplo, non? É que isto que estades facendo no Concello do Rosal que se fixera en todos os concellos de Galicia. E dende aquí gustaríame animar, en primeiro lugar, os netos e netas para que fagan o que fixeches ti cos teus compañeiros e compañeiras. E, en segundo lugar, animar tamén os avós e as avoas para que colaboren e axuden de alguna maneira a deixar esas historias no arquivo de Galicia. Digo isto porque hai moitos maiores que parece que lle dá un pouco de vergoña, de reparo, contar a súa vida e cando veñen a entrevistalos na casa, digo porque a min pasoume, dime, non, eu a miña vida non a quero contar, e queda aí. E é unha pena que morra todo iso. Sí, aquí tamén pasou. Eu a verdad, é que te conto máis. Eu, por exemplo, pois tiña unha idea. Eu tamén aprendi moito disto, porque me fixo ver, con este proxecto, me fixo ver que tampouco non é como dicen, hoxe en día óyese moito a moitos avós e a moitas persoas dicir a xuventude pasa de todo, non se interesa en nada. E eu vexo como este grupo de mozos, de xente xoven, porque eran 14, non? 15, sí, ou 15, sabes? E como se interesaron, como iban ás casas a entrevistar a todo o mundo, que en principio pensaban facer unha primeira ronda para ter unha conexión así, e non fixo falta. Claro. Porque a xente, sabes, abría as portas da casa, levábamos á cociña. Bueno, foi precioso. Foi precioso. É que o mellor a xente o que hai que facer é darlle esa oportunidade, abrir esa porta e darlle esa oportunidade de falar e de contar. Para nós, a verdade, foi un orgullo e un placer tervos aquí, dar ese exemplo, dar tamén oportunidade a xente nova, que ten moito valor. Concha, Sabela... Porque a min dixeronme moito, perdón. Sí, nada. A min dixeronme moito, sabes, disto, porque... Colín, a ver, que non é solamente isto, que vas ao pabellón de deporte, todo é niños, sabes, que van a entrenar e todos, que vas a música, ao auditorio de música, cando vamos a canto, que vamos a canto, encontras aboas, encontras nais cos niños pequenos, medianos, maiores que xa dan clases, que xa son... que xa estudiaron, sabes? Que xa son profesionales e que xa dan clases no mesmo Rosal. Os nenos pequenos de que antiguamente era da banda xa están dando clases aos nenos pequenos. Hai unha canteira enorme. E a min con isto demóstrame que non, que a xuventude está aí. O que pasa é que hai que sabela ver. Efectivamente, hai que motivala. Exactamente. Hai que motivala, hai que poñela en valor, que eso de que a xente nova non vale para nada. Hai que motivar a xente nova, público, claro que sí.